En canto ás clases de palabras, veremos que temos clases de palabras variables e invariables. Cales serán as variables? Pois as que sofren cambios para a concordancia, é dicir, as que mudan en xénero e número ou en tempo, número e persoa. Entón, variable, neno. Por qué? Porque eu teño o neno, a nena, os nenos, as nenas. É dicir, neno, nena, nenos, nenas, é a mesma palabra que muda en xénero e número. En canto aos verbos, exactamente o mesmo, tamén serán variables. Por qué? Porque eu canto, ti cantas, eu cantei, ti cantabas, eles cantaban, nós cantabamos. Vedes que mudan polo tempo, canto, cantei, pero tamén coa persoa, eu canto, ti cantas, e incluso co número, eu canto, nós cantamos, tempo, número e persoa. Entón, cales serán as clases de palabras variables? Serán os sustantivos, os adxetivos, os determinantes, os pronomes e os verbos. Xa vimos nos nosos primeiros exemplos que o sustantivo e o verbo son variables. Pero por que serán os determinantes, os pronomes e os adxetivos variables? Pois por algo moi simple. Os determinantes e os adxetivos concordan co sustantivo. Entón, o neno, a nena, os nenos, as nenas, o a, os, as. O determinante é variable. O adxetivo mudará exactamente polo mismo, porque concorda co sustantivo. Entón, o home alto, a muller alta, os homes altos, as mulleres altas. Exactamente igual que o determinante. E, finalmente, os pronomes. Como os pronomes sustituen os sustantivos, pois van ter que facer os mesmos cambios. El, ela, eles, elas. ¿Sí? El saiu á rúa, ela saiu á rúa. Eles saíron á rúa, elas saíron á rúa. E, finalmente, o verbo xa o vimos no exemplo inicial. Entón, que máis diremos de cada unha destas clases de palabras variables? Pois que os sustantivos designan a persoas, a cousas, a animais, a sentimentos ou a ideas. Dos primeiros non fai falta poñer exemplos, pero temos que ter claro que unha idea como un sentimento como a alegría é un sustantivo. ¿Sí? Unha idea como a xustiza é un sustantivo. Vedes a diferencia? Alegría, sentimento. Xustiza, idea. A xustiza é unha idea, ¿sí? É algo que eu identifico con un significado, pero que non podo ver, non podo tocar. Despois, en canto aos adxetivos. Os adxetivos indican cualidades dos sustantivos e funcionan como complementos do nome. Entón, nesa función de complementos do nome, como dixemos antes, teñen que concordar con el en xénero e número, por eso son variables. Entón, os adxetivos indican cualidades dos sustantivos. Os determinantes, o, a, os, as, meus, miñas, os determinantes irán sempre diante do sustantivo e fan o seu significado máis concreto. Dan especificacións sobre o significado. Lembrado que falábamos na clase. Se eu digo un profe, non sei cal é. Pero se eu digo o profe, con ese o, xa temos a idea de que eu sei de que profe estou falando. ¿Sí? Quero que veña un alumno. Pode vir un calquera. Pero quero que veña o alumno. Imaginade que alguén se portou un pouco mal, fixo ruido, e na clase eu estou dado a volta e digo quero que veña o alumno que estaba falando e facendo ruido. Xa sabemos que ten que ser un concreto. O alumno frente a un alumno. Entón, estes son os artigos definidos e indefinidos. Pero teremos máis determinantes. Os demostrativos, que sirven para expresar posición, distancia
este, ese, aquel, este o máis próximo, ese intermedio, aquel o máis lonxano, ou os posesivos. Fixadevos no que decíamos. Os determinantes fan máis concreto o significado dos sustantivos. Por qué? Porque, imaginade, vin un coche. Vin un coche, un calquera, pero vin o meu coche, ou o teu coche. Estamos concretando da idea xeral de coche a un coche en concreto. Entón, neste sentido, é no que decimos que os determinantes concretan o significado dos sustantivos. E, finalmente, os numerais e os indefinidos. Os numerais 2, 3, primeiro, terceiro... ¿Sí? El chegou á meta. Vale, pero el chegou primeiro á meta. Concretamos o significado. Sabemos que foi o primeiro en chegar. E igualmente os indefinidos. Teño libros. Pois non sei cantos teño. Teño poucos libros, pois mellor teño 3 ou 4. Teño moitos libros, igual teño 100. Entón, aínda que sexan indefinidos, non son tan concretos como os numerais, os indefinidos sí concretan o significado dos sustantivos. En canto aos verbos, dos verbos temos que lembrar unha cousiña. Os verbos poden ser verbos de acción, verbos de estado ou verbos de proceso. Xa o vimos no seu día na aula. Os verbos de acción, aqueles que nos levan a facer cousas, ou que indican que facemos cousas. Falar é un verbo de acción, porque eu estou falando aquí e estou movendo a boca. Ou mover é un verbo de acción, porque estou movendo as mans. Estar. Fixadevos, eu estaba aquí, mentre estuve encalado, pero estar non é un verbo de acción, ¿sí? É un verbo de estado, ¿sí? Ou ser. Eu son Carlos, o profe de galego. É un verbo de estado, non é un verbo de acción, porque para ser non necesito facer unha actividade concreta. E, finalmente, aqueles verbos que nos lle chamamos de proceso, que xo explicamos no seu día na aula. Os verbos de proceso son aqueles que implican algún certo cambio, pero que non son voluntarios. Entón, crecer. O teu fillo creceu moito desde o ano pasado. Non foi que o rapaz decidise estirar. Non creceu porque é algo que acontece cando as persoas vamos tendo maior idade desde a nosa infancia, a puberdade e a idade adulta. Embellecer. O profe de galego embelleceu moito. Dámoslle moi mala vida. Embellecer non é algo que se escolla. As persoas ímonos facendo máis vellas por un proceso natural. Entón, este tipo de verbos serán verbos de proceso. Non teñen unha actividade ou non teñen unha actividade, digamos, voluntaria por parte do suxeito. E, finalmente, para acabar coas palabras variables, os pronomes. Os pronomes xa dixemos que sustituían o substantivo, por lo tanto poden ser o núcleo do sintagma nominal, e, por este mesmo motivo, son palabras variables. Así, teñen xénero masculino ou feminino, número plural ou singular. El saiu á rúa, ela saiu á rúa. E quedamos por aquí no referido ás clases de palabras variables.